Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade, pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus follower. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Ai, Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá. Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Pepe, corre que o colles! Maruja, ai me lo rollo te parta. Dixenche que foras a Supernita a comprar o porquiño. Este nese nos vai escapar polo camiño. Quen me mandaría a min non ir a de Supernito? Se queres un bo porquiño, ven a Supernito. Un super galego con máis de 40 anos o seu servizo cun prezo e calidade recoñecido con sellos da nosa identidade. Oxe, sí que fixemos algo de proveito. Nas celebracións máis importantes, nas victorias, nas pequenas festas e nas grandes multitudes. Cando queiras que o bo sexa mellor, Pirotecnia Resúa. Miraches ultimamente o ceo? Que tal, festeiros? Como están? Benvidos a unha nova edición do de Festa en Festa. Hoxe o equipo do canal Rías Baixas trasládase ata o Concello de Barro para vivir nada máis e nada menos que a 39ª edición da Festa do Viño. Veñen con nós, arranca de Festa en Festa. Benvidos a esta inauguración dunha nova edición da Festa do Viño de Barro. Compráceme darvos a benvida á 39 Festa do Viño de Barro. E ben pensadas para todos os gustos e todas as idades. Esta é a danza da esperanza, danza capaz de sementar paz. Alcalde, que tal? Hola, boa tarde. Bueno, se empezamos así o Bran con esta Festa do Viño, despois ven o Albariño, xa foi o Viño Tinto de Barrantes, como imos a chegar a setembro. Bueno, pero como xe unha data clásica no calendario, que despois da Tinto de Barrantes tócanos a nós,
Pois bueno, de todas maneiras, menos mal que chega o Bran, non? Que eu creo que onte xa que tuvemos aquí un previo, pois hubo un monte de xente e eu creo que é porque a xente estaba ansiosa por salir da casa e deixar de chover e deixar de facer frío. Bueno, nós estamos moi satisfeitos de iniciar unha nova edición da Festa do Viño. Estamos ademais encantados do pregón que tuvemos hoxe aquí con Claudia Favorecido e a cantidad de xente que veu, a pesar do partido de selección, que son imponderables, que nós non podemos controlar. Bueno, e ademais estou moi satisfeito de ver aquí a tantas familias con nenos participando deste primeiro día da Certame Rías Baixas, da inauguración da festa, porque, bueno, eu creo que a festa é para eles tamén, entonces que participen dela xa o primeiro día, pois sempre de agradecer. E muchos explicar aos telespectadores que esta festa tamén está enfocada a esas tabernas, non, de sempre do pobo, de aquí, aparte dos bodegueiros, que tamén son un pilar fundamental nesta festa, as tabernas de sempre, as da aldea. Pois así é, nós desde que empezamos a organizar a festa, pois homenaxeamos o primeiro ano aos concelleiros que fai 39 anos inventaron a festa, logo aquelas familias que ano tras ano traen viño de colleiteiro para presentar o concurso dos viños caseiros. O ano pasado foi as adegas de Rías Baixas, que son esas empresas familiares, algunha delas, outra cooperativa, que se atreveron a meterse nese mundo do viño de calidade, non? De denominación de orixen, e este ano, como non, pois acordámonos das taberneiras. Que viño temos na man, alcalde, agora mesmo? Pois temos Albariño de Barro. Albariño de Barro. Albariño de Barro, hai moi bons albariños, hai 3 adegas hoxe en día que están funcionando, Casalei, unha cooperativa Moraima, Cabana das Bolboretas, e entón fan viño de moita calidade e ao mesmo tempo pois tamén hai espumosos, hai caíños que tamén se están comercializando aquí en Barro e a nos parecenos que son viños con un toque diferente, porque, bueno, que estamos no Alto Salnés, por así chamalo, pero, bueno, a terra, o clima é un pouco diferente a outras zonas da denominación de orixen e eu creo que son viños diferentes, pero tamén de moita calidade. Xosé Leal, diputado de Cultura da Diputación de Pontevedra, que tal? Moi boa tarde. Como se pasa aquí en Barro, nesta festa do viño? Xa é unha festa con moita traxectoria dentro da Diputación, sempre apoiándoa? Si, eu levo 3 anos vindo a Barro, vindo a probar o seu viño, o seu albariño e o seu caíño, como ben dixo a pregoeira, e a gozar da súa xente, que tamén é xente moi festeira, e eu a verdade é que os últimos anos, desde que estou na Deputación, sempre asistín aquí á festa do viño de Barro, e, bueno, sempre un marcha pois cun moi bo sabor de boca, polo viño, por suposto, e tamén por compartir experiencias coa xente de Barro, que eu creo que é importante tamén pois estar no medio da xente nestas actividades que eu creo que, como ben se pode ver, goza a xente dende os máis pequechos e pequechas hasta a xente máis adulta. É vostede moi festeiro? Eu son demasiado festeiro, sí. O sea, non o digo como un defecto, sino como unha virtude. O problema é que hai moitas festas pola provincia, entón un non pode acabar en todas, ou para acabar en todas ten que andar correndo demasiado de un lado para outro, pero, bueno, damos para o que damos e damos visitado moitas, eu creo que a de Barro é unha das principais que hai que vir sempre. Estamos nesta festa do viño ca súa pregoeira, que é Claudia Favorecido Domínguez. Correcto. Que tal, Claudia? Moi boas. Moi boas. Acompañando dunha mesa moi completiña, de hecho. Moi completilla, está todo boísimo. Tiño unha fame. Sí? Sí. Falaronme moi ben do pregón, xa o vimos antes. Sí. Foi un pregón preparado a conciencia para esta festa do viño? Pois a verdade é que sí, estaba comentando que era un pregón que tiña vida propia. Cada día que volvía el, cambiaba parágrafos. Mesmo hoxe, metín o de Andrea, porque me pareceume ben bonito. A regueifa que la inventou. Ten que ser, non? Como mestra do pobo, sí. Pois orgulloso ver aos teus alumnos, os rapaces. Moi orgullosa, síntome moi honrada. Este, non? Síntome moi honrada, pero honra a quen otorga este recoñecemento que non é fácil. Era unha reivindicación do corpo docente de que se recoñecera un pouquiño a nosa labor. Que chegue aquí en Barro tiña que ser Barro. Barro é boa terra. Unha compañeira
vende Salceda de Caselas e dime, non fales tan ben de Barro porque vanme pillar a plaza. Porque É sustituta. É de moito viño. Eu son do viño xusto, teño a miña límite. correcto, xusto e correcto. A miña capacidade, coñezo ben os meus límites, pero gozo cada día cunha copa de viño. Iso é saúde, din. Pois sí, estou estupenda, non ves? Pois Claudia, graciñas, e a A seguir ti. disfrutando do fin de semana de Por festa. suposto. Vexo que xa teñen todos rematados, mexilóns xa están comidos. Bueno. Home, somos de Puerto do Mar. Ai, sí. Claro, somos de Combarro. De onde? De Combarro. O sea que sí, pretiño do mar. O ladiño. Ao lado. Debaixo da cama, como a quen di. Debaixo da? Debaixo da cama. Están aí. Aí están. Como estaban estos? Buenísimos. Eran de Combarro ou non? No. Non lle parecían de Combarro? No. Vostedes xa veñen habitualmente a esta festa, entón? Sí, porque era daqui. Eu son daqui. Ai, vostede de Barro. Claro. Pero eu son de Combarro, É de Combarro. Barro e Combarro. Quedounos claro, esta señora é de Combarro, pero vostede de Barro. De Perde Carai. Sacámoslle o con e quedamos co Barro son. Tamén. Eu marchei de Combarro, de Barro para Combarro. 39 edición xa da festa, Sí, seguro que sí. Empezamos nós a facela na Escuela Bella, na Gándara, en Perde Carai. Que di vostede, que hai que... Hai que mollar a palleta. Estamos na festa do viño, hai que mollar a palleta. Os gaiteiros antigos decían que mollar a palleta é o esencial para que a gaita sone ben. Ese é o esencial. Para botar horas tocando, ¿no? Efectivamente. Además, para mollar a palleta, mas mollar o corpo por dentro. Por dentro, por fora, por onde faga falta. Claro, polos insudores das alboradas, e todas estas cousas que os vellos facían e que non podemos perder. Os vellos e que os novos agora tamén siguen facendo. Efectivamente, o que pasa que agora xa vivir deste traballo é un pouco difícil. É máis complicado. Efectivamente, temos que ter isto como afición, como hobby. Pero aí estamos, aí nos mantemos e aí seguiremos. Como está o viño? Probouno? Espectacular, espectacular. Recoméndovolo porque vexo que está de medios en secano, Nós xa estamos un poquito afinados, co cual, bueno, recoméndovos que probedes tamén un poquinho do viño, vale? Silvia, que tal? Como estamos por aquí? Moi ben, disfrutando deste atardecer estupendo en Barro. Tocando? Tocando, bailando e cantando. Levas moito tempo no grupo? Pois 5 ou 6 aniños, pero algo que ven de familia. O meu home dende neno pequeno. Mira. E a nena pequena que empezou dende moi pequerrechiña. O sea, foi el o que Foi che el o precursor. inculcou... Sí, foi el o precursor. E a experiencia? Moi positiva. Sí. Moi positiva. Agora arrancan... Recomendable para todo o mundo. Digo que agora arranca xa todas as festas do Bran, supoño que moito traballo por diante. Moito traballo por diante. Quero facer unha confesión. Eso que din que o que tapa o frío tapa o calor é mentira. Absolutamente. Absolutamente mentira. Levamos moitos faixos e refaixos, pero bueno, con alegría todo se fai, estamos por gusto, porque nos gusta, porque nos encanta, e animamos a toda a xente a que nos veña a ver e aplaudir moito. Amor rival, non? Amor rival de Barro. De Barro. Pois a disfrutar da festa do viño. Igualmente, moitas gracias. Chao. Pois no Pazo da Crega nos xa probamos o viño, estivemos moi ben acompañados e seguímolo estando agora na verbena nesta festa do viño dende Barro. No te enamorarás y así te divertirás. Si a una fiesta quieres ir, yo te voy a aconsejar. Si te quieres divertir, no te vayas a emborrachar. La
bailar por el barrio La Pastora y una chica dictadora entonaba ese cantar. Oye, queridos amigos, tenemos que seguir bailando, que nadie pare, porque suena besito pa' ti, mi negra, vamos allá. Besito pa' ti, mi negra, besito pa' ti, besito de coco, negra, canela y anís. Yo traigo un coco coquito para los pollitos, un sabrosito negrita, dame el colladito y digo, besito pa' ti, mi negra, besito pa' ti, besito de coco, negra, canela y anís. una vez que me pruebes eso bastará. Soy tan sabrosa, mi negro, que tú volverás a probar mi beso. Mi negra, besito pa' ti, besito de coco, negra, canela y anís. Eres aquí de Barro? Sí, son de aquí, de Perdecanai, ademais, que estas festas son as da parroquia de Perdecanai. Pero por que se marchan as túas amigas? Por que non queren salir? Daño pánico escénico. Que tal o estás pasando na festa? Moi ben, hombre. Gusta a verbena? Gústame a verbena, sempre me gustou máis a verbena que as discotecas. E o viño probáchelo ou non? Ainda non. Ainda non. Ainda non. O viño xa o catou o meu pai, eu xa o catarei mañá. Podémoslo deixar eso, para mañá ou para pasado? Claro. E pasado o domingo ao mediodía hai que vir a probar o viño e comer as sardiñas. A sardiña? Hombre. Donde vestí? Yo soy de Caldas. De onde? Caldas de Reis. Pero sodes veciños? Home, claro. Sí? Sí. A ver, cales son as mellores festas? As de Barro ou as de Caldas? E con cales te quedas? Sinceramente, cas de Caldas, pero tamén tiro moito pola casa, Home, que vai a dicir unha de Caldas? A vai a preguntar a miña. Home, pregúntalle a ela. Ti eres aquí de Barro? Sí, sí. Sí? Gusta xa a festa do viño? Home, claro. Todos os anos, non? Todos os anos. E o probaches ou non? Sí, sí, sempre. E cal, a ver, dime, cal probaches? Albariño ou outra variedade? Albariño. Albariño. Sí. Como? Probou todas. Sí, sí, mira. E a verbena? Gustache a verbena? A verbena, sí. Sí. E que pasa cos mozos? Non bailan ou...? Nada, non queren bailar. Nada, non queren. Pois tendes que bailar as túas. Sí, bueno, casi. Ou cambiar de mozo, non se sabe. Nada, tenemos que cambiar. A este. Pasado moi ben, entón. Vale, gracias. Veña. De Pontevedra. E ven a propósito a festa... A festa do Viño de Barro. Esta é a mellor festa do mundo. Por que? Explíqueme por... Ou explíquelle a xente por qué. Hai bo viño, hai boa comida, hai bo churrasco, non vedes? Aquí hai de todo, hai boas mozas. Hai boas mozas tamén. Non olvides. Cenou aquí vostede? Comeu aquí? Eu sí, home. Hai que comer. Senón non se pode bailar. Que tal, señora? Casouse aquí, imagina. Ai, casouse. Por eso me fala tamén de Barros. Casouse aquí. Claro. Tiña truco que decía. É casou con vostede ou? Comigo. Sí. Hai 44 anos. Hai 44 anos. Ao revés foi. Que tal o está pasando, señora Ana Verbena? Ben. Sí. Gústalle? Sí. Sempre veñen, non, a esta festa? Sí. Moi boa, señor, que tal? No, ben. Como está pasando? De maravilla. Sí? Gústalle a festa do Viño de Barro? Bueno, ten anos mellores. Ai, sí, por que? Mellores orquestas, quizá. Pero está gustando a verbena ou non? Sí, esta orquesta está ben. Vémolo bailar, que xa é importante. Exactamente. E a señora gustalle a verbena? Moito. Pois a seguir disfrutando. Gracias. Ahí está. Las palmas gústame. Escoitar esta maravilla. Y al pelear en los palenques este tiene que ganar. Yo te reto donde quiera porque sé que no te rajas. Cuando miren tus navajas les da por caraquear. Es Lorenzo Benavides para mí el mejor gallero.
de Jalisco. Es mi tierra linda, puritito corazón. De onde ven vostedes? Eu, de Pontevedra, por que? Pero a propósito, ven á festa ou... No, teño familia aquí, hombre. Teñen familia en Barro. Sí, teño familia. Están sempre invitados todos os anos ou... Todos os anos. A festa do viño de Barro. Festa do viño, sí, señor. E vostede xa o probou o albariño ou non? Home, aquí vimos, a probalo. E vostedes ten terras tamén, e bodegueiro... Sí, teño terras, pero coño viño cosecha para min. Logo xa entende algo da materia. Sí, señor. Sí. Estaba bo deste ano. Estaba bueno. Sí. Había un mellor que outro, pero estaba bo, moi bo. ¿Qué tal? ¿Cómo está de rapaces? Perfectos, perfectos. La verdad que la fiesta está muy bien. La fiesta muy bien. ¿De dónde vindes? ¿De dónde vindes vos? Pontevedra. ¿De Pontevedra? Sí. ¿Y vienes a propósito a festa? Sí. ¿Y qué te desnaban? A ver, explícame. Esto es Mencía, señorío de Rubiós. Muy bon. ¿Está rico? Sí. Un poquillo quente, pero bueno, se ve. ¿A ti gusta, che? Sí, sí. ¿Vienes todos los años aquí o no? Sí, todos los años. El año pasado y el anterior. E a festa, a verbena, gusta vos tamén? Home, está... Orquesta Inda cedo. É temprano ainda. Máis tarde é mellor, con esta orquesta un pouco máis de chavalada. Vexo vos moi parados aos dous. Acaba de chegar ahora. Acaba de chegar. Claro. Recén aterrizado. É a primeira. É a primeira botella. É a primeira. A botella, primeira botella. Bueno, pois despois de botar uns bailes, tamén de probar o viño, é momento de parar un momentiño, descansamos para irnos a publicidade, pero que ninguén se mova porque todavía queda programa por diante. Dende Barro, de festa en festa. Convídante á Festa do Viño de Barro, Centro Veterinario Tarabela, Medicina Interna, Análisis Laboratoriais, Cirusía, Perruquería, Tenda Especializada. O benestar da túa mascota é a nosa maior recompensa. Garural, infraestructuras contra incendios, rutas de sendeirismo e áreas recreativas, restauración patrimonial e traballos en madeira e selvícolas. Agrocampo, todo o que poidas necesitar para o agro e o cuidado das viñas. Pienso para equinos e para as túas mascotas. En Barro e en Campo Lameiro. Novo estilo mobiliario. Propostas para amueblar o teu fogar cos mellores prezos. Descubre as novidades do verán. Óscar Gómez. Cerámicas e complementos para o teu baño e composicións para a túa vivenda. Pregúntanos e te asesoramos. Supermercado Atlántico. Calidade e prezo na túa tenda de confianza. Aberto ao mediodía.
Tanatorio San Marcos. Todos os desexos son importantes. Nos cumprimos o derradeiro. E Clínica Dental Xesús Domínguez. Odontoloxía xeral, implantes, ortodoncia, periodoncia e próteses. Pois aquí seguimos de festa en festa dende o Concello de Barro nesta festa do viño e agora xa están as sardiñas ao lume, a cata de viño xa está en proceso, estamos acompañados, que tal, moi bo día, dunha charanga moi típica destas festas, como é o seu nome? Charanga Os Galácticos de Marín. Os Galácticos de Marín. É a primeira vez que estades aquí? A primeira. É a primeira. E que tal? Momento moi ben. Sí. De momento o viño está fresquiño. Está ben. Xa o catamos nós tamén, xa a cata xa está feita, xa acabou. Entón, así, agora a perfecto. tocar. Ahora sí, tendremos que traballar algo tamén. Pois xente aí esperando e as sardiñas xa están ao lume. Señor, que tal? Moi bo día. Bo día. Como se chama vostede? Luís. E que lle estaba mirando, Luís? Luís o Peixeiro, é o que as trae. O que as trae? O nome xa o di Luís o Peixeiro. A como está a sardiña? Este ano foi cara, sobre cara. 4 ou 5 euros. 4 ou 5 euros, máis Sí, ou menos. máis ou menos, sí. Hai plazas que venden moito máis cara, pero bueno, non vendemos la barata. E dicía eu, que lle estaba vostede mirando agora mismo que se... A ver se empezaba a coller color, A sardiña, Sí, por debaixo. por debaixo, sí. Porque como se fan? A ver, Luís, vostede que é un experto, explíquenos como se ten que preparar unha boa sardiña. Primeiro, salala ben, poñela ao lume, e sala non pasala moito, e na máis. Canto tempo? Bueno, sobre, como tiña la brasa. Máis ou menos. Se a brasa até... Cando estea ben, punto, exactamente. Exactamente. Se a brasa até moi fuerte, menos tempo. Pero isto, como ainda empeza a brasa agora, ten que estar un pouquiño máis. Doradiña, ten que quedar. Claro. Sí, moi dorada. Moi ademais. dorada. Sí. Vai a ser un éxito este ano. Vostede que espera? Supoño, supoño, porque non é este ano, é sempre, todos os anos. Todos os anos, sempre. Sí, Canto quilo de sardiña máis ou menos? Cantos kilos tendes este ano? 450, unha cousa así. Esperades despachar todo? Non chega nada. Non chega. Seguro que non van chegar. Pois Luís o Peixeiro vai a ter que traer máis para o ano ou... No, ese lle trae bastante. Non chega a mí merenda, E non nos comen a nós. É que é increíble. Pois veña, imos a atender a sardiña para que non se nos pase ou... Moi ben, se hombre, para iso estamos. Vale, pero mira, a ver. Ainda non está, Luís. Está, sí, está, Sí. Bo día, señor, que tal? Ben. Co viño na man, xa vexo. Hombre, hai que madrugar. Que é o que está bebendo? Viño do país? É do país? Sí. E vostede vende donde? A ver, conteme. Desde Xinzo de Limia, Orense. Vende Xinzo? Sí. Ven todos os anos? No, é o primeiro, invitado por un bo amigo. É o primeiro ano. E cal é a sensación? Que respira vostede o ambiente? Gusta yo? Sí, moi concurrido todo. Sí. Que veñen ca familia, vexo? Sí, vemos ca familia. Cantos vasos levamos xa? O primeiro. O primeiro que é moi cedo. É tempraniño, claro, é tempraniño. Ás 4 empezaremos a falar. Ás 4 xa o corpo dirá. Xa o corpo dirá. Vai a probar as sardiñas? Home, claro.
Como está a sardiña, señor? Están moi boas, moi ricas, saben ben. Saben ben? Sí, moi ben. Queredes E o pan tamén, e o pan tamén. O pan é de millo? O pan de millo. Sí, bastante bo. Vexo que xa o pan, señora, xa está moi molladiño do aceite da sardiña. Vai ser mellor, se non a pegas a garganta. Que lle gusta máis, o pan ou a sardiña? No, bueno, a mí gustame todo, que a todo lle meto ben. A sardiña como está, gustalle? Gústame, claro, gústame. Gústame, ainda a comín antes de onte, pero hoxe por iso volvín. E ademais está grandiña, vexo. Está, e ten moita grasa, fai como a min. 5 sardiñas nun plato que... 5 sardiñas? 5 sardiñas. Moi boas, que tal, como están? Bien, bien. Sí, son daqui de Barro vostedes? Puentareas. De Pontareas tamén, veñen nunha excursión? Sí. Pero estaba dicindo aquí que vostede ten cantos anos, podese decir? No, 97, vou facer 90 anos por ir de Carme. 97 anos e de troula. E a sardiña como está, señora? Riquísima. Gustalle? Non teño xeito para comelas. E que lle gusta máis, o pan de millo ou a sardiña? As dúas cosas. As dúas. Están moi buenas. As sardinhas porque pan de millo non me gusta moito porque... Como fai vostede? Claro. É outra cousa. Claro. E veñen todos os anos aquí a Barro, sí, todos os anos. Sí, señor. Pero por que quere vostede salir guapa, entón? Porque, home, que é que non son guapa, entonces si salgo, si me saca guapa, pois son o número 1. Pero ven vostede estupenda para a festa do viño de Barro. Non me digas. Ven estupenda. Ai, gracias, meu filliño. O que pasa é claro, ahora fais un pouco longa a espera, non? Para coller a sardiña. Claro. Non temos presa. Non, ningunha. Eles que nos las dían ben, como fan sempre, xa está. Teñen todo o día de troula. Todo o día. De onde veñen? Nos vimos de aí dun puebliño de aí de cerca. De aí ao lado? Sí, de lado, sí. Con amigos, ca familia? Sí, mire, todos estes amigos, este é o meu querido. Ajá. Sí. Ven acompañada, ven vostede. Sí, é que quería que non viñera, porque a veces había algún destes que veñen da fora, non sabes que veñen deses americanos. Por cambiar. Sí, por un día xa me chega. Bueno, pero claro, el non houbo suerte. No, porque el quixo vire, claro, sabíame mal dicirlle que non, é por iso veñemos. Ten gañas de probar o viño? Hombre, co que me gusta, eu xa teño viño na casa, pero co que me gusta... Que o que está de servindo para a xente? É catalán. É o catalán, blanco catalán. Lle gusta? Sí. Sí? Sí. Cantos litros máis ou menos esperades? Pois non o sei, a decir verdad, pero penso que bastantes. Unha chea deles, non? Sí, unha chea deles. Porque xentiña hai, xente hai. Sí, xente hai. Pois a seguir entón, graciñas. Vale, moitas gracias. Outra das actividades que se están desenrolando nesta festa do viño no Concello de Barro é a que estamos vendo, é unha cata de viño. Moi bo día, señor. Bo día. Cal é o seu nome? Xosé. Xosé, vostede é catador profesional? Bueno, algo me dedico desto, sí. Profesional, bueno. Explíquenos, que viños están probando e que é o que se fai nesta cata? Pois estamos probando viños do país, blanco e tinto, e albariño e caíños, ¿no? Entón vai por grupos e nada, pois a idea é ver os colleiteiros da zona pois o ben que o fan, ¿no? Esa é un pouco a idea. Vemos que ten vostede agora aí 4 tazas, non? Sí. Como se fai a cata? Ten que probar primeiro un? Sí, bueno, miramos un pouco a cor, os aromas no nariz e despois en boca, ¿no? Como resulta o viño, ¿no? As características que ten e puntúas esas tres cuestións, ¿no? Como vai a cata, Begoña? Ben, vai ben. Sí? Sí, probamos primeiro unha selección de Blanco País, sobre todo catalán. Na segunda tandada probamos albariños, tamén caseiros, elaborados
por adegas pequenas e agora estamos probando o Barrantes. Puntúase a cor, o olor, máis o sabor. Como están de sabor, Begoña? Pois a verdad que en xeral están bastante ben, son todo elaboracións moi caseiras, moi con pouca intervención, entonces son, bueno, pois como os viños que poderíamos probar nas casas da xente, son así o máis enxebre, o máis tradicional. Canto tempo levades xa catando? Oxe. Oxe. Oxe levamos. Xa non falamos nin de onte, nin de gantro. Oxe. Onte probamos os viños e hoxe catamos. Oxe catamos. No, levamos media oriña que estamos catando. E canto vos queda aproximadamente? 15 minutiños xa rematamos e podemos ir a disfrutar da festa. Están vos? Están vos. Sí. Están vos. Están para beber por cunca. Pois máis catadores nesta festa, moi boas. Moi boas. Que Como tal? está? Moi ben. A cata como foi? La verdad que maravillosa, buen nivel y da gusto venir a una cata así, que la verdad que están bastante bien todos los vinos. Muy bien en nariz, estaban muy bien también en boca, es decir, tienen una buena estructura y la verdad que merece la pena venir a catar. Que criterios siguen vostedes nestas catas para evaluar un viño? Bueno, primero miramos el color, si el color está bien, después que nos dé los aromas de aquí de la zona y que nos dé también en boca, bueno, que nos dé la uva al variño, los matices. Moi ben, sí. Moi ben, ca satisfacción de estar en estos ambientes, en estas exaltacións destos viños que tanto prestigio nos dan a zona, e moi contentos, vemos unha evolución dos viños, viños de unha denominación de orixen consolidada xa de tantos anos, e que vemos que se note ese gran esfuerzo que fai o sector, que nos milloramos ano a ano. Cantos participaron, máis ou menos? 14 viños, 14 bodegas das distintas zonas da denominación de orixe en Rías Baixas. 14 viños, digo, catadores cantos máis ou menos? 14 éramos 5 os que catamos baixo a denominación de orixe en Rías Baixas. Parece que hai outras catas paralelas, pero bueno, nos xa non participamos en eso, outros compañeiros. Bueno, pois agora facemos un descansiño, non temos viño diante, pero habrá que seguir probando, non? Xa que estamos na festa en Barro, pois habrá que seguir disfrutando del. Pero con moderación, Con moderación. Xa vexo que están peladiñas as sardiñas. Están buenísimas, sí? está moi boa, están. Gustoulle? Sí, está moi boa. Señora, que está mellor, o viño ou a sardiña? Todo bo. O viño bo. O viño está ben. As sardiñas tamén. Cal probou? A ver, conteme. Como? Cal probou, cal é? Moraima Caíño. Moraima. Ai, buenísimo, É vostede máis dese ou do albariño? A mí gustame tinto. Sí. Entonces, máis este. E vostede que tal? Ben, todo ben. Disfrutando da festa. E ademais co soliño que vai, que tiñamos unha gana del que vamos. Pois outra das actividades desta festa do viño de Barro é a concentración de Vespa que ahora mesmo estamos disfrutando neste campo. Que tal, moi bons días? Hola, buenos días. E vostede tamén fixo a ruta, non? Tamén, hombre, aí subimos. Cal foi a ruta? A ver, conteme. Pois salimos de aquí, fomos por Caldas, fomos a Moraña, todo por Amil. Fixemos un recorrido bastante completo. Sabe máis ou menos cantas hai? Aquí hoxe concentradas, cantas motos? Din que andan sobre 100 e algo de motos. 100 e algo, que xa son, Xa chegalle, ben. Estamos aquí con dúas Vespas, que tal? Moi boas. Moi boas días. Cas Vespas estamos e cos donos das Vespas Os donos tamén, sí. De onde son vostedes? Nós somos daqui de Barro. De Barro. Sí. E conteme. Pero bueno, ven moita xente da fora, Sí, non? de Redondela, de Pontevedra, de Marín, da Estrada. Nos juntamos todos Vemos que hai aquí. moita moto concentrada. Sí. E dicía eu, estas motos son vosas? Sí, son nosas, sí. Son vosas. Sí. De onde ven esta afición? Por nada, de xuntarnos 4 amigos, empezamos así a preparar vespas que tiñamos nas casas de nosos pais e tal. Empezamos así, o rollo. E estas cantos anos teñen? Pois esta moto é do ano 61. Do 61? Sí.
E, bueno, hai nas máis antiguas. E sigue rodando. Sí, sí, claro. Pois aquí poñemos o punto final ao noso programa, esta festa do viño dende Barro. Agora deixámoslles cunhas imaxes do concerto Homenaxe aos Tamara que interpreta Rosa Cedrón e a banda de música xuvenil deste concello de Barro. E xa saben que se queren que vayamos á súa festa só nos teñen que chamar o número de teléfono 986 710 741 ou enviar un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Con este ambientazo despedímonos e con esas imaxes do Homenaxe aos Tamara. Ata seguinte, festeiros. Unha noite na eira do trigo, o reflexo do branco luar, unha nena choraba sen trégolas, os desdéns dun ingrato galán, e a coitada entre queixas dicía, xa no mundo non teño a ninguén, como rei non ven os meus ollos, os olliños do meu non bebé, e os seus
o Santiago Mella, director da banda juvenil de Barro. Boas noites e boa música. Programa ofrecido por En Talleres Driver nos sentimos grandes con un trabajo bien hecho. Y además, diagnosis, montaje y equilibrado de ruedas, pre-ITV y mecánica en general. Talleres Driver, en Vilagarcía y Cambados. Me cago en Diola. Tranquilo, Rodri. No vendrás a robar otro coche. ¿Robar? Con estos precios, ¿quién necesita robar? Tenemos nacional e importación en todas las gamas. Pero para ti tengo algo especial. Me lo llevo. Pero volveré. Te van a hacer falta más maletines. En Rodri Motor seguimos vendiendo coches. Y lo sabes. Pero de verdade pensas que esas son as ferramentas para a túa bicicleta? Non, non, por aí non. Hey! Corre, machiño, corre. Ela sí que sabe onde ten que ir. A túa bicicleta sabe onde a van tratar ben. Deporte Rodas, en Vilagarcía de Arousa. ¿A qué tocas si no sabes?